Señor presidente, señorías, señor alcalde de Pontevedra, invitados de SOS Sanidade Pública, o feito de que hoxe se poida oír a voz da plataforma SOS Sanidade Pública neste Parlamento é unha grande victoria do movimento cidadán, deses cidadáns que levan moitos anos loitando polo dereito fundamental a unha sanidade pública de calidade en Galicia. A Consellería de Sanidade aceptou recentemente o abandono da idea dun novo hospital en Pontevedra para aceptar o que a nosa plataforma defende dende hai moitos anos, a ampliación do Hospital de Montecelo. Pero a poboación da área sanitaria de Pontevedra ven loitando por un hospital único e público que solucione a fragmentación hospitalaria e as carencias dos recursos que lle afectan dende hai máis de 20 anos. Na asistencia sanitaria da EOXI Pontevedra Salnés existen múltiples problemas. Entre eles, e sin ánimo de exhaustividade, poden mencionarse os seguintes. Moitos centros de saúde están deteriorados, masificados e mal equipados, o que limita a súa capacidade resolutiva e dificulta o acceso da poboación á asistencia sanitaria. Só temos que pensar en centros como Anafáns, en Pollo, Soutelo de Montes como exemplo de desmantelamento da sanidade no rural, San Roque en Vilagarcía con problemas de aillamento e calefacción, Caldas de Reis cunha tremenda falta de espazo, por non falar de zonas colindantes con Nosco, como Arcade, donde a saturación chega ao punto de non permitir a alta de novos vecinos no centro de saúde. Os servizos de saúde mental presentan unha manifesta escaseza de recursos persoais e unhas estruturas asistenciais inadecuadas e mal situadas. A rede asistencial está escasamente desenvolvida pola paralización do Plan Estratégico de Saúde Mental que a Xunta de Galicia fixo en 2009. Isto explica por que as ratios de profesionais de saúde mental de Galicia son, señorías, as máis baixas de España. As unidades de saúde mental de adultos de Mollabao e Lérez, así como as de infanto-juvenil e psicoxeriatría, están mal ubicadas e teñen carenzas de espazo. Por iso, se propón o seu traslado ao Hospital Provincial, cuxa ubicación faría todo moito máis fácil. A unidade de hospitalización psiquiátrica está actualmente no Hospital Provincial cun espazo concibido para consultas externas e non para a hospitalización, moi afastado do lugar donde están as urxencias que, como todos sabemos, é Montecelo. A falta de camas reflíctese nas 18 disponibles cando se estima que o mínimo para a nosa poboación serían 30 camas. Os puntos de atención continuada, os PAC, carecen dos recursos diagnósticos necesarios para atender a demanda. Podemos imaginar como se axilizarían as cousas coa teleradioloxía conectada co CHOP ou a rapidez que suporía o uso da analítica de química seca. Isto é un factor decisivo na saturación dos servicios de urxencias hospitalarios, nomeadamente de Montecelo, que sofre colapsos recorrentes e obriga aos enfermos a permanecer en horas en corredores, cadeiras ou padiolas. É certo que os colapsos se producen estacionalmente, pero son consecuencia da mala planificación e das carencias. Cando hai máis demanda queda claro que non hai suficientes camas, nin boxes desdobrables, nin se axiliza a saída de doentes nas ambulancias cara ao provincial ou os seus fogares. O argumento de que no verán fan falta menos camas agocha a realidade do aumento de poboación foránea que vai a axudar aos colapsos. A escaseza de camas de observación en Montecelo é o golpe final a esta esperpéntica situación. O afastamento de servicios de referencia que foron trasladados de Vigo a Santiago ten
ten importantes repercusións asistenciais e económicas para os usuarios. Señorías, non é difícil imaginar o que iso significa para miles de familias duramente castigadas pola crise e as políticas de austeridade. Os recursos de rehabilitación extrahospitalaria son moi limitados e teñen listas de espera que obrigan a derivar pacientes a centros privados de menor calidade que os públicos. As deficiencias máis importantes son de espazo, o que leva ao amoreamento de pacientes tanto en Montecelo como no provincial. Hai que engadir que se derivan ao centro concertado a pacientes que podían ser tratados en atención primaria, como moitos dos que son tratados en Montecelo, o cal serviría para desconxestionar e poder atender patoloxías propias de fisioterapia especializada como a fisiocardíaca, a uroxinecolóxica, a respiratoria, etc. Ademais, hai partes da provincia de Pontevedra que carecen de unidades de fisioterapia de atención primaria, onde os pacientes son derivados á privada. Caldas de Reis, Ponte Caldelas, Pollo, zonas da propia cidade de Pontevedra. É necesario crear estas novas unidades e dotalas cos fisioterapeutas necesarios, da mesma maneira que hai que reforzar con máis fisioterapeutas as unidades que xa existen. O Centro de Orientación Familiar ten sufrido importantes recortes que ponen en cuestión o carácter integral da atención á saúde sexual e reproductiva das mulleres, das áreas sanitarias de Pontevedra e o Salnés. É un centro pequeno, tradicionalmente dotado con un psicólogo que depende de saúde mental, unha xinecóloga e unha traballadora social. Nos últimos anos, señorías, suprimiuse a traballadora social, que era unha peza importantísima para realizar unha atención integral. Os servizos de atención ás drogodependencias están en situación moi deficitaria polos recortes orzamentarios. É un anacronismo que os doentes que sofren adiccións sexan atendidos en instalacións alleas aos sergas, en espazos non sanitarios dependentes dos concellos, como é o caso da unidade de drogodependencias de Pontevedra. Unhas instalacións cheas de deficiencias que favorecen a marxinación e estigmatización social dos doentes. Non se están a cumprir as conclusións e recomendacións da Comisión Mixta Congreso-Senado para o estudo das drogas, onde se indica a necesidade da total integración nas redes de drogas do Sistema Nacional de Saúde, no Sistema Nacional de Saúde e, por tanto, tamén nos sistemas sanitarios das comunidades autónomas. É por iso que proponemos a reubicación desta unidade no Hospital Provincial. Sempre que falamos de reubicar algo no Hospital Provincial, lóxicamente estamos pensando no Hospital Provincial renovado que se faría despois de que se construíra o Hospital Único en Montecelo. O funcionamento do Hospital do Salnés resulta pouco funcional ao non estar ben clarificadas as súas funcións e o seu nivel de autonomía. Respecto do resto das estruturas asistenciais da SEOXI Pontevedra Salnés, non están perfectamente delimitadas respecto das estruturas da SEOXI Pontevedra Salnés. Ademais, e esa é a motivación esencial desta lei, no complexo hospitalario de Pontevedra existen outros problemas importantes que están en íntima relación coa necesidade de finalizar unha longa etapa na que a ausencia de investimentos sustanciais na principal infraestructura sanitaria da EOXI Pontevedra Salnés é clamorosa. En primeiro lugar, o complexo hospitalario de Pontevedra, o CHOP, segue dividido en dous edificios separados por kilómetros. Esta circunstancia xera problemas no funcionamento dos servizos,
obriga a que os profesionais teñen que perder tempo a cotío indo dun hospital a outro e, sobre todo, ocasiona incomodidade e riscos para doentes e familiares, así como traslados continuos en ambulancias. En segundo lugar, as actividades de hospitalización de doentes manténense nun hospital provincial que non cumpre as condicións mínimas de calidade e confort que debe ter un hospital de agudos no século XXI. Dado o deterioro que sofre polo paso do tempo e a ausencia de investimentos, con cuartos e corredores inadecuados, malos cheiros, roedores, problemas de regulación térmica que no verán dan lugar a temperaturas altísimas que doentes, persoal e visitantes se ven obrigados a soportar ou intentar paliar con ventiladores e abanos. Señorías, estas non son cousas propias dunha atención digna e de calidade. Só Sanidade Pública considera fundamental que non se volva a recorrer o eufemismo do financiamento público-privado que agocha o camiño á privatización de servizos e á visión da sanidade como a un negocio. Queremos un hospital absolutamente público con un aparcamento gratuito que evite problemas de acceso e que consideramos innegociable. Nesta situación, o deterioro constitucional a unha sanidade pública universal e de calidade, a necesidade de optimización do uso de recursos e infraestructuras públicas existentes, a conveniencia dunha calidade asistencial hospitalaria que evite a generalización de demoras na planificación sanitaria, a preservación do novo sistema sanitario público que é unha referencia internacional, son razóns suficientes para que esta lei se cumpra e se desenvolva o nela establecido. Por todo o exposto, a plataforma SOS Sanidade Pública pide o apoio desta Cámara ao seguinte articulado. Artigo 1. Ampliación do Hospital de Montecelo construindo o Hospital Público e Único de Pontevedra. Punto 1. A Xunta de Galiza porá en marcha con carácter urxente os trámites necesarios para a construción do novo Hospital de Pontevedra, no cal se integrarán os servizos hospitalarios que xa veñen funcionando nos edificios actuais dos hospitais de Montecelo e Provincial, así como aquel outros novos servizos que sexa preciso crear para atender correctamente a poboación das áreas sanitarias de Pontevedra e os Salnés. Punto 2. O novo Hospital de Pontevedra, resultado da ampliación do Hospital de Montecelo, será construído con financiamento plenamente público e a súa xestión será tamén totalmente pública. Artigo 2. Mantemento do uso sanitario do edificio do Hospital Provincial. Punto 1. O edificio do Hospital Provincial manterá o uso sanitario unha vez que o novo Hospital de Pontevedra entre en funcionamento. Punto 2. Así, tras as necesarias obras de adaptación, no edificio do Hospital Provincial situaríanse servicios sanitarios como os seguintes. E decimos situaríanse porque a lista é longa e pódense escoller diferentes opcións. Servicio de urxencias extrahospitalario, unidade de saúde mental comunitaria, un novo centro de atención primaria, servicio de rehabilitación extrahospitalario, centro de orientación familiar, centro de atención integral a drogodependentes, camas para a atención de enfermos crónicos, hospital de día para persoas dependentes, así como outros de nova creación que sexan precisos para unha atención de calidade. Señorías, dende SOS Sanidade Pública pedimos o seu apoio a esta iniciativa legislativa popular porque consideramos que Pontevedra precisa dunha infraestructura sanitaria na que se garante o seu carácter público e o que a cidadanía que representan espera de vostedes. Moitas grazas.
Gracias, señor Rincón.